Bos días a todos. Bos días. Bueno, un poquinho, aparte de cantar, como dixo ela, ou tocar, tamén o que vamos a intentar explicarvos un pouco a música tradicional. De onde os grupos de música tradicional sacan o que son o seu repertorio para, bueno, pues eso, para poder gravar un disco para que se poida escoitar. Entón, o primeiro que vamos a empezar a falar é na música tradicional o primeiro instrumento importantísimo que ten é a voz, non? E para o que son as cordas vocais, nacemos con eles, desde o momento que nacemos nós estamos empezando a escoitar música. Tamén temos que pensar que a música da que nos falamos non está concebida como hoxe en día. Hoxe en día hai música en todos os sitios. Un móvil vai con música, ves a televisión, os anuncios teñen música, vas pola rúa, hai altavoces que teñen música. Antiguamente isto non sucedía. A única maneira que tiñas de escoitar música era que alguén a fixera e ti a escoitabas. Entón, o que vos estaba contando, desde que nacemos xa empezamos a escoitar música, xa que as nosas nais nos cantaban cantos de rolo, en donde xa empezas a escoitar música entonada. Mais adiante, cando se vai facendo a xente un pouco máis maior, pois hai xogos que son cantados, que están un pouco tamén para empezar a xogar, para empezar a interrelacionarse ca outra xente, se fai cantando. E xa máis adiante, cando xa somos máis mozos, o que se chamaba antes arruadas ou seráns, tamén a xente o que fai aí é cantar e explicarse con outras persoas cantando. É dicir, que o canto era algo social. Era, pois, como hoxe vamos a unha discoteca ou salimos do botellón, pois antes cantabas e se facían os seráns, e todo o que lle podías decir a alguén que o mellor, se o dis falando, se lle dis algo directamente a unha persona, senta mal, lle decías cantando, e pois era como unha maneira de suavizar. Para acompañar ao canto, o que se empezou foi a meter instrumentos que facían percusións para poder acompañar a ese canto. Os primeiros instrumentos que se empregan non son instrumentos construídos como tales. É dicir, o canto en Galicia é algo que está moi ligado á muller. É certo que sí que os homes tamén cantan, pero é certo que o canto en Galicia está máis ligado ás mulleres que aos homes, xa que son as mulleres as que cantan as nanas, xa que nos seráns e nas piadas son as mulleres as que inventan as coplas que falan do que pasa no pobo, xa que os homes, sabes que en Galicia sempre hubo moita emigración, xa non hai migración masiva que hubo, senón aquela que era pequena, que era nas épocas en donde había que ir a labrar os campos de Castela, os que marchaban das aldeas para labrar os campos e logo voltaban, que eran tempos cortos, eran os homes, as mulleres quedaban. Entón, por eso elas eran as encargadas de facer as coplas que falan do que pasa no pobo, que falan de amores, de desamores, de se o veciño se pelear con outro, se hai un nacemento, se estamos en Nadal. E esas coplas todas son as mulleres as encargadas de facelas e logo de transmitilas. Tamén, cando se facían os seráns, as foliadas, as fiadas, son esas pequenas festas de semana, porque se facían festas pola semana, e son esas festas de semana en donde os homes poden ir de aldea en aldea, indo de festa en festa, que van facendo as mulleres, e as mulleres non, as mulleres quedan na súa aldea, fan a súa festa, en donde os homes son convidados. Tamén é certo que había máis mulleres que homes, por esa razón. É dicir, todas as mulleres dunha aldea quedan, os homes marchan e van de aldea en aldea. Entón, as encargadas de tocar eses instrumentos e de cantar esas coplas son as mulleres. Daí que normalmente se fale de pandereteiras e nunca se fale de pandereteiros, hoxe en día. Mais que nada é por ese motivo. Non é que os homes non cantaran e non é que os homes non tocaran, que si o facían. Igual que temos que pensar que a música de pandeireta, a música cantada de por sí, hoxe por hoxe considerase música, e unha persona que toca pandeireta ou que canta está considerado tan músico como un que toque a gaita. Antiguamente non era así. Tocar a pandeireta e cantar era simplemente ser unha muller do pobo, unha muller desa aldea. Ninguén recibía cartos, ninguén recibía comida por tocar. Non pasaba así, por exemplo, co gaiteiro. O gaiteiro era un músico o que ti contratabas para vir a tocar a túa festa. Daí que as festas de pandereta e das que se fala todos os días sexan festas que se facían pola semana, despois do traballo, ou mesmo se vai cantando a medida do traballo que estás facendo,
e, sin embargo, a música de gaita escoitas cando é a festa do povo, cando é a festa do patrón, e contratas a un gaiteiro. Entón, bueno, o que vamos a intentar hoxe aquí é que vexades un poquinho, moi miúdo, moi breve, pois un pouco toda esta historia. Imos vos a presentar agora o que son os instrumentos que non son creados como instrumentos musicais, pero que si se empregan, non? Por exemplo, como é o caso do saxo, vale? A xente, sabedes que antiguamente a xente tiña que xuntarse para traballar. Os traballos non se podían facer un sollo, é dicir, tú non te podes coller unha horta e plantar a ti solo, tiñas que contar ca axuda dos veciños. Entón, para facer o traballo un pouco máis levadeiro, o que se facía era como unha especie de concursos. Entón, unha xente poñese nun cabo da horta, outra xente no outro cabo, entón, iban labrando, iban sachando, e os que primeiro, o grupo que primeiro chegara a outro cabo, lle cantaba coplas aos que aínda non chegaran. Entón, nese momento, o instrumento que tiñas na man, pois era o sacho, que era co que estabas traballando, e unha pedra, que podes atopar por calquera sitio. Entón, con este instrumento se poden facer ritmos que van acompañando o canto que faz. Pasa o mismo, por exemplo, os ca tixola. Vale, bueno, vedes que a tixola é un poquinho máis grandes que as que hai agora. Claro, tedes que pensar que antiguamente, pois non había vitrocerámica. Exactamente. Que as tixolas de hoxe non intentedes tocar, que non sonan nin parecido a estes, pero bueno, teñemos rabo así tan largo, porque antiguamente cociñabas nas lareiras, que era un lume grande por abaixo, entón non podes ter un mangueiro como os de agora porque te queimabas. Entón, ti tiñas a tixola e o que podía haber pola cociña, pois era a chave da porta, que evidentemente pois tamén é un pouco máis grande que a de hoxe en día. Pois desto tamén podes facer pois un instrumento que sirve para facer a percusión. Tamén na cociña podemos atopar o que son as cunchas, vale? Despois de comer a vieira, porque sabedes que antiguamente era comida de pobres, agora non, que é de ricos, pero antes era comida de pobres. Entón, pois, as cunchas tamén as podes atopar, o sea, tamén as ves na cociña e é algo do que ti podes botar mao. Ou que son as culleres, antiguamente de pau, logo pasaron a tapa, é dicir, os sonidos... Pois eso, os sonidos van cambiando dependendo de que época esteas, non? Pois, deso, desde que pasamos da culler de pau hasta que chegamos a de hoxe, ou que pode ser a lata de pimentón. Que, bueno, evidentemente, as latas de pimentón que hai agora nas casas son deste tamaño, porque o pimentón ahora mesmo só se utiliza para condimentar comida, pero antiguamente era como os congeladores de hoxe en día. Antiguamente se empregaba para conservar a carne. Entonces, a xente tiña moita cantidade de pimentón na súa casa. Antes de empregar as latas de pimentón, se empregaban as latas de carburo, porque como tampouco había luz eléctrica, había gas na casa que empregabas ese aceite para prender luz e viña nunhas latas semellantes a esta, pois tamén se empregaba para facer ritmo. Tamén, por exemplo, a botella de anís con unha culler, o anís era algo que se tiña, pois tamén se emprega para facer... Bueno, e así, cantidad de instrumentos que podades imaginar que poidan servir para percutir. Entonces, calquera cousa que poidas ter, que poidas percutir cas maus, ou ben unha contra outra, ou calquer cousa que vos sirva para facer ritmo, servía para acompañar a música, para facer festa nun momento dado. Ahora mesmo vamos a tocar dúas pezas en donde imos a misturar todos estes instrumentos para que vexades un pouco como podía sonar aquel. Ay, ribirín, ribirín, Rivadavia, o que se meta conmigo, leva na cara, leva na cara, leva na cara. Ay, ribirín, ribirín, Rivadavia. Antes estou aquí cantando, sabe de mi corazón.
Ai, divirín, divirín. Viva la vida, o que se meta conmigo, leva na cara, leva na cara, leva na cara. Ai, divirín, divirín, viva la vida. Alambino do tureiro, que tribular, que corrina pandereta, venona, su que toca. Ay, la, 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 la. Ay, divirín, divirín. Viva la vida, o que se meta conmigo, leva na cara, leva na cara, leva na cara. Ay, divirín, divirín, viva la vida. Bueno, que nós agora estamos misturando pois culleres con sachos e demais, tedes que pensar que eso así non era. É dicir, eu non me levo un sacho para a cociña para poder tocar con unha culler, non? É dicir, o sacho pois o tocas na horta cando estás facendo o que estás facendo, e se estás na cociña pois tocas os aparellos da cociña. O que queremos demostrar un pouquiño, pois eso, que todos sirven para acompañar o que poidas cantar. Claro, todo isto eran instrumentos, entre comillas, que os podíamos atopar na casa, non? Como ben dixo Felisa. Instrumentos de traballo ou da vida diaria, da vida cotidiana. Pero pouco a pouco, bueno, pois foi surdindo un pouco tamén a figura do artesano, que en principio pois facía cousas como esta, non? Non sei se sabedes o que é. Alguén sabe como se chama este? Unha peneira. E para que vale? Para peneirar. E que é peneirar? Cribar. Cribar, colar, non? Separar o gran dun tamaño de outro, ou ben a fariña, cando salía do muiño, pois separar a máis gorda, o que se suele chamar o relón, da fariña máis miúda, vale? Isto é unha peneira, vale? Pero claro, pois a mellor alguén se lle ocurreu coller e dicir, bueno, pois esta peneira, collo, e lle fago uns burazos por aquí, e cando se rompe isto, pois lle meto un parche de piel, pois resulta que teño unha pandeireta. E entón xa falamos dun instrumento propiamente dito, non? Mais que dun utensilio, pois eso, que se pregaba na casa, na vida diaria, e co cal podíamos facer música. Agora xa temos un instrumento, de acordo? Similar a pandeireta, pois tamén temos esta máis grande, que se chama pandeira. Esta máis, non sei se a bichedes algunha vez.
Alguén a veo algunha vez? No. Si, algún sí, pero non porque se use nesta zona. Isto é un instrumento que non é moi habitual, polo menos nas Rías Baixas. Isto tócase sobre todo na zona oriental de Galicia, nas montañas dos Ancares. Vale? Aquí xa cambia a forma de tocar. Si na pandeireta... Toca má, aquí un pouco ao revés, porque claro, como que é un pouco máis complicado, non? Entón faz ao revés, aguantas da pandeira, Vale. Ben, estos son instrumentos que non se afinan, non se poden afinar. Isto non podemos coller como outro, pois alguén daqui seguro que toca algún instrumento, unha guitarra, un clarinete, o que sea, e sabedes que hai que afinar, hai que buscar unha escala e buscar ese ton, non? Isto non podes afinar unha pandeira en do, nin en la, nin cousa semellante. O mesmo que isto. Todos sabedes o que é isto? Alguén sabe o que é isto? Se alguén o sabe, que o diga ahora o que cale para sempre. Nadie sabe o que é isto? Deiche de falar do pandeiro, verdad? Sí. Aparte deste, está este pandeiro, vale? Un marco cuadrado con dúas pieles tensadas, vale? E no medio, non sei escoitades algo. Un cascabel. Unha xouxer, un cascabel, vale? Se empregaba tamén para, bueno, pois eso, para acompañar e para facer ritmos, vale? Decir que o pandeiro tócase así, póñase cunha man e entre as dúas vale, vichedes algunha vez que hai pandeiros ou hai xente teñen un pandeiro así máis cuadrado cun marco de madeira e co levan pendurado do pescozo e tocan así. Esa non é a forma tradicional de tocar o pandeiro. A forma así de toda a vida, os tocadores de pandeiro pois tocan así, un pouco así no aire. Vale, e vedes que o cascabel ou a xouxer tamén vai acompañando o ritmo. Estos son instrumentos de percusión que non se afinan. E simplemente, bueno, fan ir marcando o ritmo. E despois, bueno, pois a melodía pois vaise facendo coa canción. Vale, máis adiante veremos que estes instrumentos tamén sirven para acompañar xa o que son cuartetos de gaitas, etc. En principio servían para eso, xuntarse por un serán, como dixo Felisa antes, ou nunha xuntanza e, bueno, pois cantar. Antes os botellóns que había eran así. Non ibas ao Jefama, comprabas a bolsa do supermercado. Non, xuntábaste, pois despois dunha xornada de traballo, e, bueno, pois vamos a cantar. Non había televisión, non había... Pois o de facer unha viaxe no tempo. Vale, e era a forma de pasalo ben, de acordo? Bueno, imos facer entón un par de temas, ou tres, coas pandeiretas, despois coas pandeiras grandes e por último co pandeiro, vale?
E ahora coas pandeiras. De feito, esta peza que imos tocar foi recollida en Candín, que é na zona dos Ancares, xa na vertiente de León, vale? Porque, bueno, pues, a área de influencia non só se circunscribe o que os Ancares de Lugo, sino que chega a outra vertiente, vale? Pois eso. Bueno, e esta que imos tocar ahora cos pandeiros cadrados, a danza das cortellas, na zona do interior de Pontevedra, ahora non lembro en Vilamayor, pero igual alguén vos sona polo de Palmira, non sei, o mellor vos sona, se alguén lle sona e quere cantar, pois veña, lume. Palmira, palmira, la tra, tra, palmira, la palmira,
membranófonos, unha membrana de percusión que non se afinan. Vale? Empezan xa a introducirse tamén instrumentos de percusión que xa se poden afinar. Quere decir, como se pode afinar un instrumento que se golpea? Bueno, pois... Isto coñecedelo un pouco. Tamboril, alumnos tamboril. Como se afina un instrumento deste tipo? Vedes que levan as cordas, vale? Son dous parches, uns aros de madeira, entón é unha caixa, vale? Pero afínase, pois, cos tensores, vale? De feito, o que nunca se debe facer é cando se termina de tocar así, deixar o tambor, o bombo, tenso. Por que? Porque a piel pois vai estirando. E despois, cando vayas a coller ao cabo dos días, pois a mellor xa non tes por onde tensar e para onde afinar. Vale? Máis cousas do tambor? Maripepa? Que en principio, pois, o gaiteiro se acompañaba con un tambor, non? E máis adiante, cando surxen os cuartetos tradicionais, e xa eran dos gaiteiros, un tambor e un bombo. Pois leva aquí... Porque o que leva ritmo. E leva aquí abaixo un bordón. Este bordón, hoxe en día faise con cordas dos instrumentos de corda que coñecedes, guitarra, etc. Antes fabricábanse de tripa, tiras de piel, Tiras. tiras. E o que fai é, pois, a hora de facer un redoble, non? Pois, cambia un pouco o sonido. Non é o Si mismo pensamos, o sonido que ten o tambor con un cambia, é diferente, verdad? E bueno, o tambor tócase estes dous paus chamados baquetas. Vale? Este sería un instrumento de percusión membranófono que se pode afinar. E o outro é este, que tamén coñecedes, verdad? Isto é un bombo, vale? E aquí hai que dignificar a figura do bombeiro, carai, que sempre se di, o bombista, que sempre se di, va a tocar o bombo, narices. O bombo é o que vai levando, vai marcando un pouco os tempos e o ritmo, vale? E aparte veu tamén un pouco o bombo a encher ese espacio de graves, pero claro, imaginado unha gaita ou dúas gaitas solas, pois é un sonido bastante peculiar e falta así como un... Porque non é só marcar o pulso do que se está tocando, sino tamén que é facer a contratempo, ritmo, Claro. E tamén ornamentación. Exactamente. Ten a súa dificultade, o sea, non é tan fácil como pensades de dicir, bombo, dou golpes e xa está. Home, non é o mismo tamén facer así un golpe máis forte que máis... Quero dicir, despois vas buscando matices, non? Quero dicir que sempre cando se falaba o bombo, bueno, pois, oye, tamén ten o seu aquel. E, bueno, pois isto entón sería así un pouco, pois, todo instrumentos de bater, de golpear. Xa ferramentas, como vimos antes, xa falamos de instrumentos de pel, que non se afinan, dos que se afinan, e agora vamos a empezar a falar un pouco da gaita. Vamos a ver, a gaita, a diferencia da percusión, instrumento melódico, que, bueno, ten unha historia bastante grande, data as primeiras orígenes que se conocen son de antes de Cristo, alá por Egipto, e que foi evolucionando como todo instrumento, é dicir, pasando polas épocas máis importantes dentro da música, Renacemento, Idade Media, Barroco, pois sufre evolucións e hasta chegar ao que actualmente temos ahora. A gaita consta de varias partes, unha parte que é o punteiro, que é a parte melódica, que non sona porque sí, sino porque ten unha palleta dentro, unha caniña, doble lengüeta, que é o que o fai sonar, porque sin palleta non teríamos nada, claro. Entonces, consta dun fol que originalmente estaba feita de piel
ainda se poden atopar gaitas por aí que chamamos foles de cabrito, que son moito máis grandes e que, bueno, que curtida, secada e que, bueno, que foi evolucionando e actualmente o fole non é isto que vedes, isto é un vestido do fole. O fole está dentro. E actualmente están feitos de outros materiales, como pode ser o goretés, que levan desde os zapatóns e cousiñas moi modernas. E despois ten outros dous elementos sonoros que son o ronco e a ronqueta. O ronco consta de 3 partes, primeira, segunda e a copa ou terceira, e que tamén sona porque ten dentro outro aparatillo chamado pallón, que este é un poquinho moderno. Antes estaban feitos de cana dos foguetes. Este é un invento que fixo o Seivane, que é o artesán máis importante que temos ahora aquí en Galicia. E así como o ronco, temos a ronqueta, que é esa, que tamén ten a súa caniña dentro, o seu pallón, que a fai sonar. E por último, onde temos que introducir o aire, que é o soplete, para que non se nos escape o aire de golpe, leva unha especie de goma chamada zampón, que tamén esta está un pouco modernizada, pero temos aquí outro tipo de gaita que ten como unha válvula que impide que veña o aire para fora para que non nos veña de volta e non nos matemos a soplar. A gaita é construída en madeira, en diferentes madeiras, vedes que unha é máis clara, outra máis oscura. Foi adoptado pois un pouco como calquer instrumento, foi facendo de materiais un pouco acorde ao que menos problema dá. Originalmente un buxo, calquer pau que vexades por aí vale para facer unha gaita. Pero, ahora un poquinho as madeiras foron evolucionando, isto é regadillo, son madeiras tropicais que un pouco se adaptaron máis aos climas de todo o mundo, porque a gaita non é... Vos conocedes a gaita galega, pero sabedes que hai a gaita escocesa que ten aí 3.000 paus para arriba, 3.000 roncos, e hai gaita búlgara, hai moitísimas gaitas, non só temos a gaita galega.